Pois eu creo que é unha herdanza total. Somos fillos e fillas do gran teatro clásico grego, das comedias latinas. Segue habendo como adaptacións, como non sei, novas películas baseadas en nesas grandes obras clásicas. Prefiro non pensalo realmente, prefiro quedarme ca parte boa de ter coñecido todo ese mundo e de seguilo coñecendo e de viaxar a él constantemente ou na medida que podo, non? Eu fui en filoloxía galega, pero antes no instituto cando había que escoller entre seguir por literatura galega ou latín e grego, eu escollí en latín e grego. Divertimo moito, pasei moi ben. Mater tua mala burra est, coñecín xa daquela a todos os clásicos, non? Homero, as comedias xa de Plauto tamén, non? Tamén xa me chamaba a atención naquele momento. É moi importante na formación saber de onde veñen as cousas para a xente que fixemos filoloxía, claro, a etimoloxía é fundamental para coñecer toda a riqueza, non? Toda a riqueza do idioma, toponímicamente, etimolóxicamente, de onde veñen as palabras, para seguir falándoas e seguir cultivándoas. Xa decían moi ben os Monty Python na vida de Brian, non? Que fixeron os romanos por nós? Nada, bueno, a parte dos acueductos e das calzadas romanas e dos dereitos, bueno, si, a parte de eso, pois a lingua, non? Somos fillos do latín, entón, pois, esperemos seguilo sendo por moito tempo. Veña, ala, vou ler un pouquiño a Plauto.